Galicia é a comunidade na que máis vai xa o paro en xullo e na que máis crecen as afiliacións á seguridade social. O paro tamén descende de maneira notable na comarca do Barbanza. Galicia en xullo é a comunidade na que máis baixou o paro e na que máis creceron as afiliacións á seguridade social na evolución mensual. Así o destacou hoxe -se a secretaria xeral de Emprego Cobadón Gatoca, que explicou os datos do paro que se coñeceron hoxe e confirman que o mercado laboral galego continúa mellorando coa creación de emprego de calidade e con menos paro. Na evolución mensual do desemprego baixou un menos 3,91% e as afiliacións subiron un 1,49%, o que supón 15.046 afiliados máis á Seguridade Social, superando ademais o ritmo de crecemento do Estado nun 1,3%. É, polo tanto, o segundo mes consecutivo no que Galicia se comporta mellor que a media nacional. Con respecto á evolución anual, Galicia pecha suyo con menor número de desempregados dende setembro do 2008. Oxe, os datos que coñecemos podemos constatar que a contratación indefinida aumentou máis dun 21%, o que supón 12 puntos por riba eh, con respecto á contratación temporal. Estamos a falar sempre en cooperativa anual. E, por outra banda, en Galicia tamén aumenta a xornada completa, un 2,5%, o que supón máis do dobre que a contratación a tempo parcial. Son aspectos moi importantes cando falamos de materia de emprego. Por outra banda, oxe, coñecí os datos e podemos superamos o millón de de afiliados á Seguridade Social, aspecto verdadeiramente importante, levamos así cinco anos consecutivos tamén de aumento de afiliacións á Seguridade Social. Por tanto, eh hoxe podemos constatar que o descenso en Galicia con respecto ao ano pasado un descenso de máis dun 10%. Estamos en niveis de paro eh, situándonos en setembro do ano 2008, un aspecto moi importante para para falar desa mellora do mercado do mercado mercado de traballo. É tamén importante salientar que, que baixe o paro eh, de xeito internacional por riba da media do, do Estado. Ademais, segundo valorou a Secretaría Seral de Emprego, o desemprego está baixando dende que comezou o ano unha media do 10%, polo que de manterse esta tendencia superará o su objetivo fixado na Senda 20, reducir o paro en 20.000 persoas ao ano. O paro, ademais, tal como asegurou a Secretaría Seral, baixou tamén nas principais variables nas catro provincias e sete grandes cidades en todos os setores de actividade. A Secretaría Seral de Emprego, unha vez avaliados os datos, sinalou que Galicia está a tomar a dianteira na caída do número de desempregados. Explicou ao respeto que as políticas activas de emprego que a Administración Autonómica executa a través da Senda 20, unha planificación aceitada e coordinada, están mellorando o mercado laboral de Galicia esa constatación de, de cifras positivas, as afiliacións, por tanto, superan e sufren tamén un incremento, aumentaron con respecto ao mes pasado. Todas estas, estas cifras constatan que as políticas activas que estamos a cometer dende a Xunta de Galicia, a través da Xenda 20 para o Emprego, que a folla de ruta do goberno galego no ido laboral, planificado e coordinado, están dando resultados positivos para o mercado de traballo en Galicia. Son políticas nas que que fruto tamén dese cumplimento de objetivos, Galicia cada maiores recursos. Recentemente fomos a, Madrid, a Conferencia Sectorial constatou que recibíamos máis de dinero polo cumplimento de objetivos en políticas activas. Dende de, das distintas políticas activas, o Goberno Galego impulsa de maneira decidida a formación. Consideramos que a formación é a peza clave, a chave para, para, para atopar emprego, a chave tamén para mantener o emprego e a chave para tamén para mellorarlo. O paro tamén descendeu no mes de suyo nas comarcas de Barbanza e Muros Noia, onde hai 535 desempregados menos. O número de desempregados é de 5.412 persoas. En Boiro hai 933 desempregados, 96 menos que no mes anterior. Na pobra do Caramiñal o número de desempregados está en 454, reduciuse en 36 persoas con respecto ao mes de suño. En Rianxo hai 582 desempregados, 46 menos que o mes anterior. En Ribeira toparon emprego no último mes 147 persoas. Hai 1.320 desempregados neste Concello. En Carnota hai 180 desempregados, 32 menos que no mes anterior. En Muros hai 392 desempregados, 63 menos que en Suño. En Lousame hai 11 desempregados menos que no mes de Suño, hai 145. En Noi hai 718 desempregados, 42 menos que no mes anterior. En Outes a reducción do desemprego cifras en 24 persoas. Hai 318 desempregados neste Concello. En Porto do Son hai 370 desempregados, 38 menos que no mes anterior. En Dodro hai 198 desempregados, 21 menos que en Suño. En Padrón hai 22 desempregados menos que en Suño, hai 498. En Vila García hai 3.037 desempregados, 283 menos que no mes anterior.